Galicia pechou o pasado ano con preto de 120.000 hectáreas de monte queimadas. Un total de 1.492 incendios forestais dos que máis do 70%, 7 de cada 10 lumes, tiveron unha orixe intencionada. O traballo das unidades especializadas na investigación dos incendios nos montes converte a Galicia na comunidade autónoma con máis detidos e investigados pola súa implicación na orixe dos incendios. Un total de 123 soamente o pasado ano. As penas por queimar o monte poden chegar ata os 20 anos de prisión, especialmente cando se pon en risco a vida das persoas. Nos casos máis leves, a condena mínima sitúase ao redor dun ano. Na nosa comunidade resultan condenadas ao cabo do ano entre 10 e 20 persoas. En canto ao perfil do incendiario, adoita tratarse de persoas que viven soas, preto do lugar onde provocan o lume e que coñecen perfectamente a zona pola que se moven e as horas nas que prender pode cometer máis dano. Moitos deles incluso empregan artefactos artesanais cuxos restos acaban sendo localizados polos investigadores no epicentro do incendio. Na nosa mesa de hoxe damos a benvida ao noso xuiz de cabeceira, Xosé Antonio Vázquez Taín. Toño, moi boas noites. O 70% dos lumes forestais en Galicia son intencionados. Exactamente. Boas noites, Patricia. Vamos con un tema que é básico en Galicia, precisamente porque é un problema crónico. A Xustiza, a Fiscalía, xa veremos que tamén outros medios, envolcáronse para tratar de erradicar este problema e as nosas sentencias e as nosas estadísticas dino claro, o 70% dos lumes son intencionados, é dicir, habería un 70% de lumes menos se non houbera xente disposta a queimar o monte de xeito intencionado, e iso hai que acabar con ele. Xurxo, xornalista de Sucesos, Xurxo Melchor, hai moitas mans negras en Galicia, verdade? E menos mal que tamén temos unidades de élite especializadas en desenmascarar esta xente. Sí, hai que decir que Galicia ten un dos dispositivos de extinción máis importantes do Estado español e, ademais, ten esta unidade, que é unha unidade capaz, cando se apaga o incendio, chegan estes investigadores, que son especialistas, e son capaces de identificar onde comezou o lume, que si se utilizaron acelerantes ou non, que dirección tomou e, en base a todos eses datos, saber se o lume foi provocado ou non. Claro, temos medios para previr, por exemplo, Galicia, por se non o saben nas súas casas, ten moitísimas cámaras cubrindo os montes. Sí, eses informes, esas cámaras, todos eses medios que se puxeron para vixiar o noso monte, que é necesario, están apoyadas pola unidade especializada de Fiscalía de Medio Ambiente. Esos informes son recollidos por outros expertos, son os expertos xurídicos de Medio Ambiente que nos traen, cando nos traen os escritos de acusación e defenden esas investigacións, fan que as sentencias se echan moito máis doadas e de verdad que o incremento de condenas nos últimos anos medrou exponencialmente. Claro, pero para chegar a esas condeas, para que un xuez determine que unha persoa foi a que prendeu ese lume, pois ten que haber probas e ten que haber unha investigación detrás, que ademais non son nada sinxelas de facer. Sabe o ben a persoa que temos con nós, que é Aurelio Mosteiro, coordinador da UIFO, da Unidade de Investigación de Incendios Forestais de Galicia. Moi boa noite, Aurelio. Hola, boa noite a todos. Eu pregúntome se, como en calquer crime, o monte tamén fala. Pois sí, como decía persoas que están no programa, cando se produce un incendio, o lume, cando se propaga por os combustibles, deixa unhas marcas, unha forma de queimar os combustibles vexetais, as rochas. Estas marcas nós facemos a lectura e interpretamos de onde procede o lume e chegamos a determinar a área de inicio e logo o punto de inicio. Por exemplo, no avance do lume, a pegar contra pedras, a parte con que o lume choca coas pedras, queda máis oscura que a parte por onde o lume sae. Entón, isto indícanos que por esta parte é por onde chegou o lume. Isto, sumado a outros vestixios, a outras sinais, permítenos chegar a determinar a área de inicio e logo, con unha inspección ocular máis minuciosa, determinar o punto de inicio exacto. Nese punto de inicio podemos comprobar se hai algún vestixo, que podía ser un artefacto incendiario, ou se hai os restos de unha máquina, e así tamén establecer a causa, como ben decíades antes, se é intencionado ou se é prudencia ou
Vemos, causa natural se Aurelio, fose un raio. vemos, Aurelio, que técnicamente levades a cabo unhas investigacións impecables para determinar, pois eso, se un lume foi accidental ou se foi intencionado, é dicir, provocado por alguén. Pola súa experiencia, cal é o perfil do incendiario en Galicia? Que emprende os nosos montes? Bueno, según vamos investigando, cada vez investigamos máis porcentaxe de lumes, vemos que o perfil ábrese máis diverso. Antes, cando se investigaba un porcentaxe máis pequeno, pois falábase de adultos de entre 30 e tantos e 60 anos, varóns, pero, bueno, según aumentan as investigacións, os porcentaxes aumentan, este abanico é moito máis amplio, atopamos homes, mulleres de todas as edades, de xóvenes, menores de edad, hasta persoas de 70 anos ou máis. É moi aberto. O que sí podemos decir que ten un nexo común, todos eles, é que son coñecedores do ámbito no que desenrolan a súa actividade, onde provocan estes lumes. Eles conocen ben ese hábito, moverse nese ámbito territorial con comodidade, con seguridade, e además teñen algún tipo de relación con ese propio ámbito, ou teñen residencia nesa zona, ou desenrolan aí algunha actividade como cinexética, gandeira, agrícola, o ocio. Eso é un nexo común que atopamos en todas as persoas que identificamos como autoras de un incendio. Chegan meses complicados, Aurelio, así que, dende Expediente Oculto, todos os nosos ánimos para o que lles ven en riba e que, polo menos, a campaña deste ano sexa boa. Moi boas noites, de verdade. Xurxo, comentábanos que o perfil varía cada vez máis e tamén facía unha diferenciación que a min me parece moi importante neste caso, que a de incendiarios e a de pirómanos, verdade? A piromanía é unha enfermidade mental, pero estos son os menos. É dicir, o que máis hai son incendiarios. E por que se incendia o monte? Pois como ben decía Aurelio, cada vez sabemos que por máis causas diferentes hai venganzas, sobre todo no ámbito rural, hai intereses gandeiros, cinexéticos, hai intereses ao mellor de fastidiar unha propiedade local, hai tamén xente que simplemente quere ver arder o mundo. Sí, pero o que non se dan conta é que ese feito de querer limpar, de querer ver arder o mundo, de disfrutar co lume ou a mellor que fastidiar a un veciño, é un delito moi grave. Sí, sí. É dicir, a canto se poden enfrontar? Pois un incendio que cause perigo para unha población, concreto as persoas, chega ata 20 anos de cadea. É dicir, a xente ten que empezar a mentalizarse. É como un asasinato, Toño. Sí, é como un asasinato. A xente ten que mentalizarse en Galicia de que os queimas teñen que se facer conforme as normas. E só cando estén autorizadas e só cando non haxa risco. Entonces, calquera outra queima que non seña autorizada, legalizada e controlada vai determinar un delito gravísimo. Entonces, o lume non se pode controlar. E unha vez que o faz, arriscaste a eso, a que se achega a unha poboación 20 anos, que non se achega unha poboación pero destruyes un bosque, 15 anos. E a xente, claro, cando pedín unhas penas tan graves, din, eu non matei a nadie. Non, vamos a ver, non matache a ninguén, pero este delito coa reforma penal en Galicia está castigado moi gravemente e hai que empezar a mentalizarse. Pero puideron facelo. Eu recordo o lume de Chandresa de Queixa, que se acercou moito ás casas, e recordo caras de terror aí, e o flash que me acaban de vir agora mesmo, e claro que sí, estas xentes son terroristas do monte. Xurxo, menos mal que cambiou socialmente un pouco esa sensibilidade.